Estamos nun novo episodio do noso podcast dedicado ás velas furtivas, esas mulleres terrenais e excepcionais as que admiramos, e hoxe temos o prazer de ter como convidada a Lourdes García. Hola, Xema, que tal? Hola, Lourdes. Hola. Moitísimas grazas por vir. Gracias a ti por invitarme. Lourdes está ao frente do proxecto Cocolé, que é un proxecto creativo de moda no que realizan patronaxe, corte e confección tanto para a clientela como que tamén ensinan a propia clientela a facerse as súas propias pezas. Entón, ela agora nos explicará con máis detalle o que fan, as súas liñas, pero hoxe imos empezar como polo principio. No último podcast empezábamos polo final. Pois ese polo principio. Hai unha cosa que a mí me encanta de Lourdes, Ai, que é dime. que mantén esta chispa como da nena que foi. Sí. Eu vexo moito esa chispa aí presente. Entón, Sí. eso gustame moitísimo. Quería que nos contases como conectas o que fas agora coa nena que foches. Como lo conecto? Sí. Pois eso, principalmente porque o que fago encántame. O sea, gústame moito o que fago. Entón, pois é unha forma de, bueno, pois de seguir con esa conexión. Eu sempre de pequena foi unha nena como moi, bueno, pois moi inquieta no sentido que me gustaba sempre saber como estaban feitas as cousas, tiña sempre curiosidade porque, bueno, como se farían, como chegarían aí. De feito, teño, bueno, miña nai sempre berrábame moito porque os xoguetes nunca me duraban. Entón, sabes, e ora, co paso do tempo, sei que por qué. Porque eu tiña curiosidade por saber como estaban feitos. Eu, se teño unha muñeca, por exemplo, eu sacaba a cabeza para ver como estaba por dentro. Entón, vía que estaban os pelos estaban cosidos, eu que sei, se había algún mecanismo de algo con corda, eso, eu sacaba para ver como funcionaba. Tiña unha caixa de música que eu desfíxena por completo para saber, e cando descubrín como era o mecanismo, bueno, ese tipo de cousas. Eu creo que máis nada curiosidade, sí, ilusión por saber como están feitas as cousas, por que están aí. Porque eu, a mí o que me chama sempre moita atención é, vale, hai unha máquina que fai isto, ou calquera cousa, pero quen descubriu que se podía facer así? Sabes? Ou, por exemplo, que eu sei, cando vexo ahora, por exemplo, bordados, técnicas de bordados, dice, pero como se faría isto? O sea, esa curiosidade, como se fixo? Eu que bueno, e sempre estou, por exemplo, cando vou a calquera sitio, como se faría isto? Pois vexo, digo, pois isto farías así, ou isto debería que facer isto. Esa curiosidade, sempre, pois non sei, esa maneira de estar aí sempre, por qué? Porque como se fixo isto? Por que estamos en este punto de, como se faría? Pois, eso é a curiosidade que teño. E, pois, eso, o que fago día a día, gústame moito. É unha cousa que me gusta moitísimo. É moi interesante ver como, ao final, hai unha característica común ás mulleres que emprenden, que é moito esa curiosidade, é algo que está moi presente. E había no teu entorno o mundo textil, o mundo da costura, estaban presentes xa cando eras pequena, ou non era un mundo que che resultase especialmente familiar nese momento? Non, o sea, da miña familia non había nadie. O que sí, sempre, eu digo sempre nas entrevistas e todo o que fago, é que a nai da miña mellor amiga era modista. Entón, foi aí cando empecé un pouco a tomar conciencia do que me gustaba, do que quería facer. De feito, conto sempre, era modista, bueno, do barrio, onde vivíamos, entón a filla era un poquinho máis maior que eu, un ano ou así, entón eu sempre iba para ali e quería xogar. O sea, ela quería xogar, pero a nai a veces decíalle, bueno, cando estaba así moi apurada, ora vexo, non, que estaba así moi apurada, entón decía, veña, axudádeme a sacar ilváns, non? Entón sentábamos no sofá e con unha tixeira pequeniña, pois axudábamos a quitar ilváns. E despois sempre iba ali, Mercedes, tes ilváns para sacar? E a filla dicía, cala, que eu quero salir a xogar, non sei que, sabe? Eu quería estar ali, sabes? Eu quería estar ali sentada con unha muller xa maior, bueno, e sacando ilváns. Para min era, sabes, unha cousa así. Da miña familia non, pero eso sí, desde moi pequena. E a maravilla máis grande foi cando nos estábamos ali, ela ordoume que cosía nunha saliña pequena,
que agora, a día de hoxe, pareceme pequena. Eu cando era, estou falando de mellor, cando tiña 7 anos, 8 anos, 9, a mí parecíame moi grande. Hasta que un día estábamos ali quitando el vans, que ela estaba, que non quería sacar el vans, eu sí, e un día a nai había unha caixiña así, cuadrada, con caixonciños, eu nunca vira aquelo. O sea, vi a caixa por fora, pero non sabía. E un día a nai abre o caixón e vin fíos de colores, sabes? En cada caixón había, imagínate, pois rojos, azules, verdes. Eu cando vin aquilo dixen, Dios, que é isto? Unha caixa de fíos de colores, encantoume. Que a día de hoxe, si, estou che falando, dai moitos anos, pois a día de hoxe, outro día ainda falei ca filla e dixen, e tu a nai sigue conservando a tal? Me dice, sí, ainda está eso na casa. E eu, guau, lo restauraron, eso, porque é de madeira, pero a día de hoxe sigue ali. Entón, eso, sabes, eu teño eso grabado na miña... aquel día que abreu, aparte eran colores rojos, que o vermello encanta, abrí e tos, imagínate, toda a gama de rojos, taca, taca. Dios, que maravilla, outro, ui, que maravilla. Entonces, sí, pero na miña familia non, miña nai sí, miña nai calcetaba moito, gustaballe moito calcetar eso, pero o que coser en sí, non. Pero, bueno, se che digo, teño relación por eso, porque a nai da miña mellor amiga se chama Mercedes, miña amiga era Mara, e, pois, estaba, se che digo, era modista, eu iba pa ali. Entraba pola porta e, pum, pum, Mercedes, tes silvanes para sacar? E outra, jala, que quero ir a xogar, non sei que. Eu non, eu estaba ali con ela. E a contos, falando con ela, e sacando ilvás, e vendo as revistas que había daquela, figurines. E, bueno, eu ali estaba feliz. Encantábame, eso. Aí entraches en contacto, entón, con este mundo que xa te deches conta, e sobre todo, supoño que a posteriori, no, recordando aquelo, enlazaches aí, no, sí, aquel punto co punto de agora, pero, digamos que, en principio, non te encaminaches por aí, ou no, sí, non te encaminaches por aí. Como foi un pouco esa trayectoria? Pois mira, foi un pouco así, eu cando fixen o BUP, que era aquela que facíamos o BUP, pois a min que me gustaría facer era, pois, historia da arte, non? Pero despois, xa sabes, eu acórdome que meus 17 anos foron nefastos, porque era unha cousa que non sabía o que quería, sabes? Teña a cabeza como non sabía. Entón, tuve aí unha época un pouco que non sabía o que quería, tuve como unha crisis existencial, que estaba aí un pouco tal. Entón, deixei de estudiar e dixen, bueno, que non quería seguir, que non sei que non sei canto. Bueno, miña nai dixo, bueno, pois como te queiras, se non estudias, tes que traballar. Entonces, eu pensei moi mellor e volvín a estudiar. Entón, volvín a estudiar. Entonces, bueno, pois vou facer un FP. Entón, bueno, fixe un FP de sanitaria, que é realmente o que me gustaba. Tiña a maioría das asignaturas convalidadas, iba por a noite, eso sí, pola mañán traballaba, cuidando unha nena, e pola tarde iba a estudiar. E, bueno, un teléfono, non pasa nada, vale. Entón, eso, e despois dixen, bueno, a mí o que realmente me gusta pois é o mundo da moda e todo eso. Entonces, plantexei o meu país a ir a estudiar a Barcelona ou a Madrid, porque daquela aquí non había. Hoxe en día, por exemplo, hai moitas oportunidades para facer moda ou diseño, eso. Antes non había. Sí. Entón, dixen, bueno, pois a Madrid ou a Barcelona, facer tal. Pero claro, decir que ibas a facer diseño en Madrid ou a Barcelona era como en plan, que bohemio, non? O sea, faz aquí corte de confección e vas que te matas, porque aparte que costaba moito, pois teñas que pagar un aloxamento, ese tipo de cosas. Entón, me dixen, non, pois estudia aquí o que sesa e tal. E, bueno, eu fui facendo a miña maneira, o sea, por libre. O sea, eu fixen os meus pinitos e fui facendo así as miñas cousas. E ti ibas traballando mentras? Eu iba traballando. De feito, hai unha anécdota tamén que sempre a conto, que miña nai aí dixo, bueno, tal, eu era pequena, eu tería, non sei, 9 anos ou así, eu era aínda pequena. E acórdome que de lado do meu colegio había un quiosco, entonces eu paraba sempre ali a coller autobús. E había unha revista que se chamaba, acórdome, Práctica. Estou te falando de hai moitos anos, eu teño 51. Sí. Entón, en esa revista falaban de cociña, de moda, de non sei que, non sei canto. E dixo, e tiña patróns. Entón, eu pedille os cartos a miña nai e comprei a revista. Eu, sen desfirlle nada a nadie, eu descubrín que na casa de... Porque eu vivía arriba, miña irmán vivía no piso de abaixo, miña irmán tiña unha máquina de coser que lle regalara a miña nai, había moitos anos que miña irmán nunca mirou para ela, de feito, a tiña ali guardada, non sabíamos que era. E un día descubrí, dixo, empecé eu empecé a andar coa máquina, empecé a coser con ela. Collín a revista esta Práctica e cortei os patróns e tal. E que fixen? Con unha sábana, porque dixen, malo será que nunha sábana non me cheque, con unha sábana, collín
e non dixen nada, e collen e fixen a camisa. Entón, un día, a camisa, a tela era moi bonita, que era así como flores rosas, así moi... E dixen yo un día, entonces, chega a miña nai, e dixe, te voy a enseñar unha cousa. E me dixe miña nai, vale. E acórdome, estábamos na cociña, miña nai estaba ali, eu estaba aquí. E dixe yo, mira, entonces enseñei a camisa. Miña nai, claro, cando veo a sábana, que cualquier dice, cando ve, e me di ela, e eso? E digo yo, dice, fíxelo ti? E yo, sí. E dice, pero a ti gusta che coser? E digo yo, a mí sí. E dice, bueno, pois mira, facemos unha cousa. Dice, pero cando fixeches eso? Digo yo, pois un rato, non sei que, tal. Me dice, bueno, pois facemos unha cousa. Se che gusta coser, eu vou a che pagar unhas clases e vas a clases de costura. Pero non me collas máis sábanas, por favor. Dime que che compro tela. Entón, bueno, entonces me hai douse conta de que a min gustábame eso, pero bueno, eu era ainda moi pequena. Despois eso, fun crecendo e tal, e eso de ir para Madrid e Barcelona, pois como que non, a economía da miña familia non se podía permitir, era tamén como unha idea un pouco bohemia, sabes, vas facer diseño de moda, era como decir, quero ser, o que sei, pois actriz ou o que sei, que hoxe en día, pois, non pasaría nada, ou estaría, pero daquela, hai 40 anos, bueno, que vas facer? Non, pois quedas aquí, faz corte, eu fixen para a parte sanitaria, que tamén me gustaba, e feito traballei e tal, pero eu nos meus ratos libres sempre fun por aí, por ese lado. Gustábame, pois iba a cursos, iba a clases, apunteime a clases, de feito, miña nai tamén me apuntou en verano a clases e eso, pero, bueno, fun facendo aí. Sempre ca idea nunca de dar clases, nada, sino de facer eu un proxecto propio, o sea, un proxecto propio, unha marca, eso. Bueno, o que di, a vida vai te derivando por un lado e por outro, entón xa estaba a punto de titularme, eu estaba indo a clases de coiro, cosera, o sea, de coiro, cunha profesora que se chamaba Lola. Entón dixome, mira, en Berta Mirán, se estou dando clase, pero ahora piden a xente un pouco máis tal, porque, claro, piden patróns moi elaborados, eu non sei facer, porque non vas ti a dar clase e tal. E eu dar clase? E dice, sí, vai, te proba, non se gusta, non sei que. E fun. Era no espacio Lápices. Vago, que a vida. O sea, estou alucinando. Sí, sí. E no espacio Lápices, conxenei moi ben con Nuria, que era licenciada de Bellas Artes, ela daba clases de pintura, coincidinei con Nuria, ali no espacio Lápices, e moi ben, coincidimos moi ben, e, bueno, as clases eu vin que, bueno, pois que non se me daba mal, que, bueno, tiña bastante comunicación ca xente, bueno, transmitía bastante ben o que quería, porque a veces non é só o saber, porque podes saber moito, pero non eres capaz de transmitilo, sabes? E, bueno, eu vin que máis ou menos, e moi ben, empezamos con 4 alumnas, e despois, cando a pandemia, fuéramos 80. E foi aí cando empecé. Entonces unha cousa como que te vai levando a outra. Despois, como estaba dando clase en Bertaminas, dixe, bueno, pues vou a probar aquí, a ver si puedo aquí a tal, e entonces collí un local pequeniño que estaba na República Argentina, nunha entreplanta, e bueno, e foi así. Aí xa eras Cocolé. Aí xa era Cocolé. O sea, primeiro cando dabas estas clases en Bertamirán, entendo que era como Lourdes, sí, ¿no? Era profe Lourdes, despois era ese proxecto. Pero logo xa, en cando atopaches un local, xa é Cocolé. Cocolé. Isto hai que sinalalo, sí, a creación de Cocolé. Sí. Sí. A mí o que me interesa moitísimo que contemos, porque creo que hai moita xente que se pode sentir identificada, sí, con estes medos de emprender, ese proceso, por que etapas vas pasando, como superas, que apoios tes, ese tipo de cousas. A ver, medo vas a telo sempre tes esa incertidumbre de, por exemplo, se gustará o que fago, non gustará o que fago, e despois, unha vez xa que tes un proxecto, xegamos como un local, un sitio, o sea, pois eso, darei pagado alquiler, terei xente, o sea, virá a xente, responderá bueno, o que estou facendo, ese tipo de cosas. Eso valo ter sempre, pero tamén tes que pensar e tes que ver que, a ver, como dicía eu tiña moito medo, dicía, bueno, se monto aquí, es que depois se non podo pagar ou se non teño xente que veña, pero despois tamén dixen, bueno, pois se non teño xente tampouco pasa nada, o sea, quero dicir, cerraremos ou faremos outra cousa, o sea, que como cheguei hasta aquí, podo facer outra cousa, entonces, que esos medos, esa incertidumbre, van a ter sempre. Pero ao mesmo tempo tamén, bueno, tes a familia que te apoia e di, bueno, pois se non podes, pois non pasa nada, ou se hai que cerrar, pois tampouco pasa nada. Quero decir, tampouco unha cousa, a veces dámoslle como moita, a ver, que non cabe duda que é moi importante, sabes? Pero, a ver, todo é relativo. Miña nai decía sempre, as cousas ten aí importancia que ti lle queres dar. E eu, pois tes razón. Pois sí, pois sí. Dice, as cousas teñen a importancia que ti lle queres dar. Se te agobias aí e tal, pois... Pero, bueno, non cabe duda que emprender
É difícil no sentido de que tes moitas cousas, sabes? E despois, claro, a ver, eu teño, o sea, como moitas amigas, eso, que tamén son emprendedoras, que a veces xa solo non é a faceta, solo, ti sabrás, non é só a faceta, digamos, empresarial, despois tes todo atrás. Eres nai, eres, pois, filla, entonces tes moitas cousas atrás, tamén que son como unha, pero ao mesmo tempo que son como unha carga, a veces tamén son como un aliciente, sabes? Sí. Para ti tirar adiante, para ti seguir, e para dicir, pois sí, por que non? Por que non? Sí, sí, sí. Eu creo que, sobre todo, emprender é unha carreira mental. Que opinas ti desto? Porque é verdade que hai moitas cousas que tes que ir sabendo facer a nivel práctico, por decirlo así, non? Pois saber xestionar certos temas, pero ao final o máis complexo tal vez sexa o tema mental, de ir lidiando, non? Coas cousas que se che van presentando de eso, pois máis relacionadas coas emocións. Efectivamente. A veces tamén é eso que acabas de decir, unha autolimitación que te pos a ti mesma. Porque a veces dis, bueno, pois se cheguei hasta aquí, será porque a xente lle gustou. Entonces, ti o que tens que pensar sempre, a ver, isto a mellor é unha paradoxa, é dicir, bueno, en positivo. É verdad, a veces pos ti as mesmas limitacións que realmente non existen. Entonces, evidentemente, que o que decimos, hai que contar con toda a parte, que non é só a parte, digamos, ilusionista e parte bonita da situación. Hai todo un complexo atrás que te sabes que hai que lidiar con eso, a parte económica, non sei que, non sei canto. Pero depois, ao mesmo tempo, pois é tamén darlle como, por que non? Ese empuxe e decir, bueno, pois eso, se non podo ou non chego ou non gusta, pois tampouco pasa nada, o sea, quero dicir, pois non pasa nada, pero que sí que a parte, digamos, eso, emocional e sobre todo a parte que da mente, que te a veces che xoga malas pasadas no sentido de que, pois non, hai que decir, bueno, pois ter como os dos puntos de vista, como ángel e demonio, non? Un che di, mira que non sei que te vas a meter, que non vas a dar, e te di, venga, aposta, dalle, pois por que non? Tes razón. Entonces, a veces dices ti, non durmes, chegas a casa e dices, teño que facer isto, non podo, non sei que tal, pero despois eu creo que queda todo compensado pola parte, eso, polo cariño da xente, por o que lle gusta, e por todo, sobre todo, cando faz algo que che gusta, por a satisfacción de ver eso feito, que eu creo que é o máis importante. Sí, sí, sí. E logo o que mencionaches que tamén é super importante, que a veces se infravalora é o tema dos apoios. Efectivamente. O sea, que chegar á túa casa e que haxa un apoio, non? Porque se chegas á túa casa e hai como un botar para atrás, efectivamente, xa é demasiado co que hai que, non? Eu nese caso sempre, a verdade, tuve suerte, porque, por exemplo, eu que sei, meu pai, miña nai falleceu xa hai anos, meu pai sempre me apoiou neso. Aparte, meu pai era unha persona como moi aberta, non? Entón, ele me dicía, pois hai un curso, tal, e dice, ti vaite, coido cheo aos nenos, ou ti vaite, que eu, tal, sabes, ele sempre me estaba apoiando. E na miña casa, pois tamén, o sea, Manolo, meu marido, pois tamén no sentido de que, ao principio, as cousas como son, ao principio tomábase como algo, bueno, porque eu sempre fumo así como moi soñadora, moi guau, o sea, ao principio era como un plan, bueno, xa estamos con outra vaca máis no millo, non? Bueno, a ver como sale. Pois despois, cando veu que meu proxecto se foi afianzando, que, bueno, entonces el xa, de feito, el, nesta última reforma, pois axudoume moitísimo, viña comigo a todos os sitios, é unha forma de, bueno, é un pouco de dicir, bueno, pois se non vai ben, pois non pasa nada, o sea, quero dicir, entonces sí, en ese apoio sí. E despois tamén os rapaces, meus fillos tamén ahora son maiores, e tamén sempre están, bueno, pois que ben, que tal, que cual, entonces eso é importante. Están orgullosos da súa nai, que para estar... Bueno, yo creo que sí. Claro que sí. Espero que sí. Claro que sí. Eu penso que sí. En Cocolé tedes, eso, pois, dúas liñas principais, pero ti agora comentas mellor. Unha é, pois, a da execución propia, a de confección propia, non? Para outras persoas. Por outra parte está a da máis docente, escola, non? Sí. Contanos un pouco destas dúas... Mira, vamos a ver, o principio que o Cocolé naceu un pouco en base a eso. Eu o que facía era, antes de ter nada montado, traballaba na casa para eso, facía confección para a xente e tamén facía cousas pois tipo bolsas, necesarias, sobre todo para bebés, non? Daí o nome de Cocolé, non? Sí. Entonces, para bebés. Despois a cousa foi cambiando e que pasa? Ahora o que fago maiormente é dar clases. En Cocolé o que se fai é dar clases de costura, corte, confección e patronaxe. Hai así momentos especiales ou puntuales que se fai algo de alguna colaboración para xente de fora, pero principalmente o que damos é
clases de costura, corte e confección, e patronaxe. Ao mesmo tempo, como ahora estamos en un local máis grande, eu o que quería dar era un espacio para dar visibilidade a toda esta xente, sobre todo artesanas que temos en Galicia, en toda España, pero sobre todo xente que está aquí ao noso redor e que non sabemos que fai esas cousas. Entonces, o que facemos é, temos cursos diarios, o sea, de cursos que duran desde xuño hasta setembro, de bordado, de calceta e de acuarela, porque creo que está todo como relacionado. Entonces, e despois, todos os meses temos un taller específico donde nos visitan algún artesano pois, da contorna ou de... Tuvemos a Sonia de Xerónimo, a Celtia, bueno, ahora está a Io, que temos no mes de abril un taller con ela, con Io, e agora temos un curso de estampación, o sea, quero decir que toda a semana, todos os meses temos un taller específico para eso, porque Cocolé aparte ten un espacio para dar visibilidade e para que os artesanos nos enseñen un poquinho do que saben e que eso pois, non se perda. Ese traballo non se perda, nin se perda da forma, digamos, de traballar material, nin na forma concepto, o sea, que nos demos cuenta de que alrededor temos moita xente moi válida, que fai cosas extraordinarias, que non se conocen, están aquí ao lado. Entón, é unha forma de dar como visibilidade e ao mesmo tempo de aprender desas técnicas. Entón, xa te digo, facemos eso así. Entón, creo que Cocolé sea como un escaparate para dar cabida a toda esa xente que está aí, que é maravillosa, que fai cosas extraordinarias, que é mesmo a curiosidade que me digo yo, madre mía, que cosas. E dar visibilidade sobre todo a eso. E despois o tema da costura. Cales dirías que son as claves para ser unha boa docente? E si crees que a parte túa sanitaria que estivo aí xoga algún papel? Pois mira, eu creo que a miña parte sanitaria e a miña parte docente teñen que ver, porque a mellor sona un pouco así tal, pero a min o que me gusta é axudar os demais. Entonces, eu vexo calquera pola calle e a mí non me gusta nada, sabes, dicirlle, pois, necesitas axuda ou o que sea, pero entonces eu creo que esa é a miña parte. Cheguei a ese punto de vista, o sea, bueno, que a mí o que me gusta é axudar os demais. Entonces, eu claro, cando estudiaba, pois isto, de sanitaria, ou de clínica, pois a mí o que me gustaba era ver a xente ben. Entonces, pois eu creo que como mesmo cuidados sanitarios, pois quería que estuvesen ben. Entonces, ahora, na miña parte docente, pois é un pouco eso, é como decirlle a xente o que eu sei, explicarcho, para que ti poidas facer eso. E tamén como unha parte, sabes, como, bueno, como axudarte a que leves ese proxecto a cabo, o que fagas o que ti queras facer. O que penso que ten que ter unha boa docente, é un pouco o que che dicía antes, a veces non é unha persona que sabe moitísimo do tema, sabes, non sabe transmitilo. Eu creo que a veces é eso, saber transmitir o que ti queres decir e que outra persona te entenda. Eso. E sobre todo unha cousa, que se ti tes ilusión polo que estás facendo e o que queres transmitir, eso funciona, porque a persona está vendo o que ve aí esa ilusión con que te está enseñando, bueno, eu creo que eso é o principal, saber transmitilo e a ilusión, e que che guste o que estás facendo. Se ti che gusta o que estás facendo, pois eso transmítelo, eso a outra persona, pois sínteo. Sabes? Eu moitas veces digo a miñas alumnas, se non entendes, dime, porque vou buscar a maneira de que ti o entendas. Eu vou buscar a maneira, a veces é un pouco difícil, porque é eso, ti dices, bueno, ti sabes facelo, e como lle digo eu, para que ela o entenda fácil, sabes, como ten que facer esas cousas, pois aí está o quiz, de que ti tens que buscar esa maneira de que ela entenda o que ti lle queres decir, o que ti sabes facer. Sí. Hai unha parte de volcarse moito e de ser moi cercana. Sí. Eso tamén é importante, porque ti pensa que, claro, que ti se estás indo a un sitio a aprender algo, sabes, se a persona que te está enseñando, unha persona que é limitante, te corta, ou mesmo a veces dis, pois mira, podía facer eso, e te din, no, así no, sabes, eso é moi cortante, moi limitante. Entonces, ti tens que buscar, e ao mesmo tempo tamén tens que ser un pouco como psicóloga, sabes, para poñerte na parte dela e dicir, bueno, que quere buscar ela? Que quere que a onde quere chegar? Entón, tens que te poñer un pouco na súa parte para que ti podas chegar ao que ela está facendo e ao que ela quere facer. E ti tens que ensinar a facer eso.
Entón, tens que ser moi cercana, a veces moi psicóloga, non todo o mundo aprende a mesma maneira, non todo o mundo avanza da mesma maneira, entón, ti en ese sentido, a veces, cando ven a clase, xa non só é dicir, vale, unha alumna máis, non, tens que ver un pouquiño, evidentemente, non vas a facer un análise clínico, pero tens que ser un pouquiño, psicóloga, como podo facer con ela? Como teño que facer? Porque non todo o mundo aprende a mesma maneira. Hai xente que che di, sí, entendo, ti estás vendo na cara que non está entendendo nada, entón, sí, pues vamos a facer así. Ou xente que non lle fai falta que expliques moito porque ela xa é moi perspicaz e xa conecta. Hai xente que ten moita destreza e se desenvolve moi ben e non fai falta que explicar. Hai xente que lle costa un poquinho máis, xente que tens que tirar un poquinho máis dela porque, bueno, vese como eso, a veces, o que dicíamos antes, nosa mente xoga nas manos pasadas e dice, para isto non sirvo, son moi torpe, e non é verdade. Non é verdade. Ao mellor, cada un ten o seu tempo, o seu ritmo, e hai que darlle ese tempo e ese ritmo, pero hai que darllo. Entonces, ti en eso tens que ser profesora, o sea, docente, dicir, bueno, vouche explicar, vouche ensinar, pero ao mesmo tempo tamén tens que ser consciente de con quen estás. Que iso a veces, pois... Sí, é unha parte fundamental. Eu penso que está aí no... Pero digo, o sea, en calquer ámbito, sabes? O sea, eu moitas veces digo, porque moitas veces a xente dime, e canto tempo vou aprender? E en canto tempo me vai levar? Vale? Depende un pouco do que ti queiras facer. Pero eu sempre digo, dúas persoas, empezando no mesmo día, a mesma hora, van a ter unha trayectoria diferente. Por qué? Porque non depende só do que fagas aí, depende da túa destreza, depende do tempo que lle dediques, depende da túa axilidade, o sea, son moitos factores, sabes? Pero de todas formas, pero eso non quita que ti teñas que implicarte e bueno, e tirar, como é outro, tirar polo alumno. Sí. Bueno, a min constame, as persoas coas que tiven eu trato, que son alumnas, que vamos, a xente está encantada nas clases, ademais hai como un crecemento do desexo de estar máis en contacto co tema do que se fai coas mans, en xeral, como unha necesidade, de volver a isto. Sí, todo o tema que se fai, todo o que se faga coas mans é unha terapia, porque non somos conscientes do valor que teñen as nosas mans. Porque ti colles un trozo de tela, que sexa, e ti con eso podes darlle, con túas mans, e con agulla e fío, podes darlle, pois, facer unha prenda, o sea, transformala por completo, sabes? Entonces, ese tipo de cousas é moi satisfactorio, xa o que decimos. O mellor, posiblemente, económicamente, o mellor non te compense, porque o mellor, entre que compras a tela, o fío, non sei que, non sei canto, o mellor vas a outro sitio, pero xa non é eso, é que ti estás dando forma ou vida, ou estás creando. Por iso o nombre de Cocolé, creando en tela, porque ti estás creando. Entón, ao estar creando, é satisfactorio, porque podes darlle forma ao que ti queiras. Falamos en este caso de tela, pero desde cerámica ou con un pincel, o sea, estás creando. Entón, eso é moi satisfactorio en ese sentido. E todo o que fagas cas mans, salía outro día un artículo que, bueno, que cando estás bordando ou cosendo, estás como un estado como se estuveses meditando, porque a tua cabeza está pensando en eso, non estás pensando en outra cousa. A mí facíame moita gracia, por exemplo, cando foi o tema da pandemia, que tuvimos aí un bloqueo, claro, non podíamos facer nada e tal. E eu, claro, miñas actividades son actividades que non son esenciais. Entón, facíame unha gracia unha señora que dicía, Lourdes, eu quero ir a túas clases. E eu dicía, pero es que non podo, eu non podo, porque a miña actividade non é esencial. E dice, é que ti para mí eres esencial. Claro. E eu, síntoma, claro, dice, é que eu ir ali, estar ali un rato, facer eso, o sea, ter ese contacto ca xente, poder facer algo, eso para mí é vida. Entón, eu dicía, sinto moito, pero non podo, sabes, estábamos en aquel momento que non se podía facer nada, e a xente o que di cando ven a clase, pois é eso, estás nun estado onde ti estás creando, axúdate, pois, ao mellor a seguir creando máis pezas, ou a facer máis cousas, ao mesmo tempo, pois é como un estado, dices, moita xente me di, eu veño aquí a desconectar, a estar, o sea, é como é meu momento, non? Hasta ahora estuve con rapaces, con non sei que, con non sei canto, co traballo, e chego aquí, é o meu momento. Que a mellor a veces ten que descoser e tal e cual, pero é meu momento. Sabes que teño 2 horas a semana para facer o que eu quero. Entón, eso tamén está moi ben. Sí. E algunha anécdota especialmente emotiva
que se dese na escola, pois con algunha alumna, algún alumno, que fose unha historia que fose como que a ti che resultase pois moi especial ou algo, un momento... Pois mira, habría moitas, porque é o que dicía un pouco antes. Ti, claro, sempre procuras introducirte na mente, bueno, na mente, na situación das persoas, porque a veces decimos, joves, que tal e así, se averiguas un pouco ou falas un pouco a persoa soltase, pois a mellor diche que está pasando por unha má situación, ou que, sabes, entonces ti sabes o que está pasando esa persoa, a veces, sabes, xudgamos como en plan, que non sei que non sei canto, entonces ves esa parte e tal. Pero un día chamoume moito a atención, teño que dicir que miñas alumnas son maravillosas, alumnas e alumnos, e rapaces novos que teñen, bueno, eu estou encantada. Ao mesmo tempo é unha forma de, bueno, que como que me retroalimento deles, porque tamén me dan moita vidilla. Acabo agotada, ao final do día, quero decirche. Pero ao mesmo tempo é como que eu necesito eso, sabes? É como eso. Pero un día chamoume moita atención que me chama unha chica, é o típico, sabes, que chama por teléfono, isto que che ven a vender calquera cousa ou tal. E dice, mira, podo falar contigo un momentiño, non sei que? E dixe, ai, mira, ahora, chamame xusto na clase, ahora mismo non te podo atender, e tal. E me dice, bueno, non te preocupes, chamame máis tarde. Chamoume máis tarde, e, entón, bueno, falei con ela. E dixe, chámote dentro un ratiño, e tal. Entón, xa dixe, bueno, xa non podo postergar máis, entón falei con ela. E me dixo que era unha chica de miña edad, que me chamaba desde os Pirineos, que veu o meu reportaje, bueno, dun reportaje que me habían feito no correo, bueno, que me habían tal, e que era unha noticia tan inspiradora para ela, que eu fun como unha motivación para ela para facer eso. Pois resulta que era unha persona que lle gustou todavía, pois, coser, todo o tema manual e isto, pero por circunstancias da vida nunca lle pudo dedicar tempo. Entonces, bueno, que estaba sempre postergando, entonces que veo a miña noticia e que lle causou tanta como ímpetu, sabes, e eso, que lle gustaría que, bueno, que como que a motivei. E dixo, ostras, entonces, como che coixo, bueno, dices tú, bueno, pues mira que unha entrevista, dice que sí, que moitas gracias, e, bueno, de feito estivemos falando, claro, vive cerca dos Pirineos, para vir a clase vai ser un pouco complicado, entonces estivemos falando de onde podría ir ela, bueno, moi ben, entonces quedamos un día para vernos en verano, que vai a vir, que lle gustaría conocerme en persona, e eso, que a miña historia que lla motivou moito, porque, bueno, que tenía como moita relación con isto e tal, e xomos, mira tú, unha cousa que a simple vista, pois, parece que non unha entrevista que eu contei a miña vida, pois ella, pois, sirvello como motivo, está indo a clases. Wow. Ela está aprendendo, está indo, porque me dicía, ti que farías? Digo eu que faría? Pois, a por todas, tes que ir, probar, que non che gusta, pois non pasa nada, pero por lo menos facer, e está encantada. Entonces, que, bueno, que me fixo como ilusión, dices tú, pois mira, que, como que che remove un poquinho, dices tú, bueno, pois mira, si fun así capaz de... Oh, sí, que bonito. Sí, verdad? Que bonito. A mí me parece moi bonito, dicen, ai, mira ti, pois que bien, sabes, aparte que podía decir, bueno, pois motivoume tal, pero o feito de chamarme, querer conocerme, e pedirme como opinión, que eu que faría, sabes, pois eso, pois, gustoume moito, e fíxome moi así, bueno, fíxome ilusión, fíxome, dices tú, mira tú, pois que bien. Que bonito. Sí, sí. Antes comentabas que empezaches nesa entreplanta en República Argentina, en algún momento falaches de que o teu marido te axudara con unha reforma, houve un cambio aí de espazo que creo que foi moi significativo para o proxecto de Cocolé. Sí. Entón, fálanos un pouco deso, que como foi. Pois mira, ao principio era o que che decía antes, estábamos na entreplanta, e, bueno, era un proxecto pequeniño, porque eu tamén, era o que decía, compartía clases en Bertamiráns e compartía aquí. Entonces, eu non sabía o que decíamos antes, as dudas, como iba a ser aquelo. Entonces, gracias a Dios, saleu todo ben, a xente foi funcionando, boca a boca e tal. Chegou un punto en que se me quedaba un poquinho pequeno, sabes? Entonces, aí estaba a miña incertidumbre, dar o paso, sabes, para un proxecto máis grande ou quedarme onde estaba. Se eu me quedaba onde estaba, pois estaba ben, porque iba vivindo e tal, pero que pasa que a xente cada vez demandaba como máis atención, entonces aí esa incertidumbre de cambiarei, porque era un paso máis, pero era máis para todo, máis esfuerzo, máis todo. Entón, foi aí, entonces, pois non sei se é providencia ou casualidade, eu pasando todos os días por aí pola rúa, vin ese local que se alquilaba,
Entón, bueno, falei cos propietarios, ao principio o local estaba, había que facer reforma e eso, e ao principio, pois eso, ti sabralo, porque falei contigo porque xa para o tema de obras e eso, e se me pasaba moito de presupuesto. Entón, dixen eu, pois non, pois nada, quedou o proxecto aí en stand-by. Estuve mirando locales, pero típico, o que eu podía pagar non me gustaba, e o que podía pagar, pois, o que non podía, pois, o que me gustaba, se me salía. Entón, dixo, bueno, pois nada, pois tirarei pa diante e tal. Pero despois un día, así casualidade, estaba meu marido no súper e coincideu co dueño do local e dixeron, bueno, a ver, tomo ya a ver se se anima e tal. E el dixo, bueno, miña mãe estaba animada, pero o problema é o problema. Entón, dije, bueno, pois a ver se falamos e tal. E volvimos a falar, volvimos a retomar as conversacións e tal. E bueno, a base de amigas, a base de, bueno, eso, de sempre que hai alguén que che tira pa diante, que che impulsa, que depois, por que non, pois tal. Entonces, bueno, ou é eso, ou é tamén como as cousas que, bueno, como ela me di que tal, pois podo tirar. Entón, bueno, pois cambiamos para aí para ese local. En Romero Donallo. Estamos en Romero Donallo, número 27. 27 baixo. Estou moi contenta. A verdad que foi un cambio moi grande, foi un cambio bestial, a todos os sentidos, porque foi un cambio, o sea, para todo, o sea, a nivel visibilidade vese moi ben, a nivel de a xente reaccionou moi ben, pero bueno, é un cambio para eso, máis esforzo, máis... Pero bueno, foi... Estou contenta. Sí. Tamén involucraches a máis persoas, ¿no? Con este cambio. Sí. O sea, como que ao redor, pues empezou a crear unha rede, ¿no? máis forte que... Claro, porque agora eso, sei o que che digo, antes en outro local eu non daba cursos, o sea, dábamos un taller, pero agora hai profesora de bordado, profesora de calceta, de acuarela, todos os meses temos esas artesanas que veñen a darnos un taller, e son todas unhas colaboracións importantes. Sí. Que sabes que ti eres unha... Estou fichada. Estás fichada, eres unha colaboradora importante, porque o que che digo sempre, o suelo de Cocolé está gracias a ti, porque digo sempre que me encanta ahora, Sí que eu quería cambiarlo, e dixéchesme ti, bueno, pois eso non cambies porque está moi ben e tal, entonces sempre que vexo o suelo, acordasme de Xema, de teu proxecto, que era maravilloso tamén. E ti fuches unha principal, esa baza para que eu este aí, porque dixécheme, pois mira, fai así, pois tal, entón, que sepas que eres unha principal razón pola que estou ali. Eu teño aí a miña pequena contribución, aportación da ali, que estou moi orgullosa. Ali en Cocolé, que si tal era, pois, porque cando dixeches ti, bueno, pois podes facer así, o suelo deixo, tal, e eu, sí, bueno, entonces, se mo di Xema que sabe, eu estou contenta, e bueno, estou contenta. A verdade é que o local dá moitas posibilidades, porque ademais é un local moi amplo, creo que a xente ten que estar moi cómoda ali, porque... Sí, é un local amplio, ten moita luz, e despois, o que máis me gusta, o noutro local tamén pasaba igual, é a coordinación, como a sinerxía que hai entre a xente, hai un ambiente moi bo, sabes? Sí, hai grupiños xa, por exemplo, os dos jueves, os dos martes, se coñece a xente, é máis como unha, bueno, evidentemente vamos a aprender, pero é máis como unha cousa, o sea, social, non? Que onde vas ali, falas con un, falas con outro, coñeces a xente, despois quedas para tomar algo, bueno, bueno, eu estou encantada. Eu o que che dicía antes, ao final do día acabas agotada, pero eu adoro os meus alumnos, é unha forma tamén eso de retroalimentarme e de coñeces a moita xente, coñeces a moitas... Date conta que temos xente desde os 18, 17 anos hasta os 82, 83 que ten a alumna máis maior. En ese parámetro, imagínate a cantidad de xente que temos e que, bueno, é toda xente creativa, maravillosa, que fai cousas maravillosas cas mans. E, bueno, eu estou moi contenta e eu penso que eles tamén están moi contentos tamén, porque, bueno, eu fago todo o posible para que así sexa, tamén xo digo. Sí, estou segura. E despois, en todas as profesións, creo eu que hai unha parte na que sentimos, de algún xeito, que
que hai cousas que socialmente non se entenden, a veces sentimos que temos que facer un labor pedagóxico pola nosa parte para que certas cousas pois cobren a importancia que teñen realmente, non? Sí. Cales dirías que son na túa profesión ou no teu día a día profesional? Pois mira, eu diríache un pouco o que falábamos antes, non? A veces damos como normalizado certas cousas que non son normales. Por exemplo, como eu falo da miña profesión, como en todas as casas hasta ahora había unha máquina de coser, pois coser, eso sabe todo o mundo. É verdad, sabes? Pero é que unha cousa que, e que mérito ten eso. Por exemplo, hai xente que ven a clase por exemplo, que sei, pois, porque vas a coser? Si coser total, sabes? Entón, hai cousas que dices ti, bueno, pois, hai que tamén aprender, hai que coser. E hai tamén a veces que romper, que, gracias a Dios, eso se está un pouco xa como rompéndose un pouco a barreira de coser. Un día venía un chico e me preguntaba, pero tamén poden vir chicos? Pois efectivamente, poden vir chicos, poden vir chicas, poden vir nenos, poden vir xente maior, o sea, está aberto a todo. E a veces está como moi encasillado, isto é unha labor para, isto fai no para, en ese sentido, non, hai que romper esos clichés como que, bueno, pois eso. E despois moitas veces o que te decía eso, tes que chegar á xente de alguna maneira, porque hai a veces xente que é un pouco cerrada nese sentido, que hai cousas que pois non entende ou non, bueno, ou que está acostumbrada a facelo de outra maneira, ou que entende de que eso non, pois, non é para elas, ou, bueno, a veces hai que romper un poquinho esa barreira e tal, pero é o que falábamos antes, a mellor falando un pouco ca xente e vindo un pouco o que ten atrás, o seu comportamento, bueno, un pouco, pois, dices tú, ahora encaixa todo. Sí, sí, sí. Sí. Ti que crees que ten a moda que engancha tanto? Porque ti podías optar por irte por la parte de decoración, por exemplo, máis, pero creo que a moda che tira. Sí. Que crees que ten que gusta? Creo que gusta a moita xente a moda. Porque é eso, é como unha forma personal de entender a xente. Entonces, bueno, é un como, a ver, sí, podíamos decir que como un estilo de vida. Entonces, está o que a sociedade che impón, tens que levar isto, tens que levar isto, tens que levar isto. Despois está o que a ti che gusta, porque o mellor o que está de moda non é o que che gusta, e despois está o que che senta mellor ou que che senta peor. Entonces, eu creo que en todo, en ese batiburrillo, toda esa xente, pois gusta estar na moda, porque é tendencia, porque se leva tal, pero ao mesmo tempo hai xente que quere vir a clase para ser diferente, o sea, para facer o que ela le gusta, o que o mellor ela quere facer e non encontra, sabes? Entonces, pois é eso, que é unha cousa como moi personal. É unha forma de entender, pois, ese estilo, cada un a súa maneira, sabes? A moda é eso. A moda é moda porque pasa de moda, esa frase, non? Entonces, claro, se non fose tendencia ou eso, pois a xente non poría, sabes? Porque a veces ves cosas que dices tú, madre mía, como se pode... Pois a xente pono, por qué? Porque hai a sociedade ou hai alguén que impón que hai que facer isto. Pero despois, aparte deso, hai xente que, pois a mí eso non me gusta, eu quero facer isto. Entonces, ela fai a súa maneira. E despois hai xente que, pois a mí me gustaría isto, pero non encontro polo que sexa. Entonces, quero facer, pois, a miña maneira, ou, bueno... Entonces, pois é eso. É unha cousa que todo o mundo nunha etapa da súa vida, pois vai a picar e vai a facer eso. Vai a gustarlle e vai a intentar, pois eso, facer sempre algo. É unha cousa que está aí. Ti en algún momento decías que cada persoa, bueno, algo así, cada persoa como que debería facerse o seu look, non? Sí. Contanos así sobre isto. Que pode aportarnos ter o noso propio look? A ver, eu creo que é unha maneira como de outra maneira calquera de transmitir, sabes? Eso podía dicir Sonia, unha colaboradora que se dedica a eso. É unha forma de transmitir, sabes? É unha forma de decir algo sin decir nada. E a veces eso, non hai un paralelismo entre o que ti queres decir e o que levas posto, sabes? Entón, pois, é un poquinho eso, sabes? É unha forma de, bueno,
a veces, que che dicía antes, eu nos meus 17 anos teña a cabeza, sabes, como un batiburrillo. Entonces, todo o que veía que se levaba nas tiendas, a mí non me gustaba nada. Eu era como que quería, pero eso que eu buscaba non encontraba, sabes, non atopaba. Entonces, é unha forma como, era como unha, bueno, como decir, a ver, por que non hai isto, se eu vexo na miña cabeza que tal, ou eu ahora mesmo podo levalo, ou podría levalo, e non o atopo. Pois, eso é un pouco así. E despois, o look de cada un é unha forma moi particular. Tamén é verdad que ti non pesas o mesmo aos 17, aos 20, aos 40, tal. Ás 17, 20 ou por aí, cando eres máis jovenciño, mellor era un pouco imposto polo que días a maioría da xente, un pouco que che din, pois, tes que levar isto, levase isto, levase isto. Despois, eu falo no meu caso, pois procurabas ir á moda, o sea, o que se levaba. Despois, cando empecé a ter fillos e tiña que andar a correr de arriba para baixo, xa me baixei dos tacóns e xa veña. Xa non era o que se levaba, era comodidade, sabes? E agora, pois cando teñas 50 anos e o corpo se cambiou un pouquiño e tal, pois xa non miras o que se leva, pero máis o que che senta ben, o que estás máis cómoda, o que estás mellor. Entonces, depende un pouco da idade que teñas, pois vas buscando unha cousa ou outra. E despois hai xente que ten un estilo propio, que eso é maravilloso, maravilloso. Que sexa o que sexa, ti vas a ver que ela ten seu estilo, que todos temos máis ou menos o noso estilo. A veces estamos un pouco perdidos, pero máis ou menos todos temos o noso estilo. Pero hai xente que ten un estilo moi marcado, un estilo moi definido, que sabes perfectamente. Por exemplo, eu teño alumnas que teñen arriba, por exemplo, cando facemos a roupa, colgan o maniquí e a xente ven e di, este é de Miriam, por exemplo. Claro. Porque sabe que esa roupa é dela porque eu sei o seu estilo. E teña 20, 30, 50, é seu estilo. Entonces, bueno, que eso é moi difícil tamén, encontrar un estilo onde ti queras transmitir o que queres transmitir, estar cómoda e sentirte ben. Que a veces é eso. Estar a gusto co que levas. Porque a veces dinche, sobre todo pense moito, por exemplo, cando vas a un evento, tal, leva isto, non? Os estilistas dicen isto, pero ti a mellor non estás cómoda con eso. Eso nótase. Claro. Nótase, porque ti tens que estar cómoda co que levas, senón transmites incomodidade ou, bueno, se ti estás cómoda co que levas e vistes a gusto, estás segura e confiada, estás ben. Moi ben. Pois eu agora quería que te mollases un pouco, vou te poñer un pouco nun brete, de que me propoñas un look para min. Ai, madre! Que podemos facer? Para que pode ser? A ver, pois non sei, para... hai unha homenaxe que vai ter lugar en Santiago de Lolita. Que ben. Sí. Entón eu vou ir aí a esa homenaxe cando sexa. Genial. Entón, que me recomendarías, por exemplo, que creas ti que puides ir conmigo? Que puedes ir contigo, vale. Pois, a ver, vendo así porque, a ver, tamén é importante ver a fisonomía e ver isto. Entón, eu vexo que gustanche, porque tamén teñe que gustar, que che gustan as saias largas, ese tipo de cousas. Sí. E despois, por a túa fisonomía, pois, eu poríache, pois, por exemplo, un vestido largo, cruzado, porque ao mesmo tempo vexo que non eres así como moi de... moitas entonces eu creo que estarías moi elegante con un vestido largo, aquí cruzado, un pendiente bonito e xa está. Algo un pouco minimalista. Sí, eu vexote así. Moi ben, moi ben, moi ben. E que me recomendarías para cubrirme ou... Pois un abrigo, por exemplo, pois a altura máis ou menos da rodilla ou un poquinho máis altiño. Se o vestido é largo, pois levarías así un abriguiño así. Que maravilla, sí. Que maravilla. O ser o vestido cruzado, pois a mellor tamén haría con unhas solapiñas grandes para que tamén vaya cruzado, ou se non, pois nada, recto e nada máis, un pendiente bonito e xa estarías. Que maravilla, estupenda. Xa me estou vendo, xa me estou vendo. Estupenda. Grazas, agora só temos que esperar que se faga esa homenaxe. Ojalá se faga esa homenaxe, xente que poida facelo que o faga, porque encantoume ese homenaxe, encantoume a vida de Lolita Aguín, de Lolita Aguín, encantoume, e creo, espero que teña o reconocemento que ten que ter, porque, bueno, no Grove xa lle fixeron un homenaxe, espero que aquí o fagan en Santiago, porque merece a pena, porque é unha pioneira na moda, muller, traballadora, galega, e, bueno, a roupa é preciosa. Entonces, bueno, pues merece ese reconocimiento aquí en Santiago. E se vas, pues xa sabes. Xa sei. Antes consultareiche de novo, pero xa me vexo, Sí, de todas formas, ela ten vestidos extraordinarios, sí. Que ao mellor un vestido así tamén che quedaría ben de punto, rectiño, así ao caer, con algunha puntiña que ten, que é maravilloso.
aparte ten colores así como moi clariños tamén, nunha colección que vi, estaría estupendo. Pero bueno, así nese vestidiño estarías tamén moi mona. Moi ben, moi ben, moi ben, que ilusión. Sí. Pois, quería preguntarche tamén, cal dirías que é o segredo mellor guardado de Cocolé? Segredo? Sí, o segredo que claro, deixará de selo en canto contes, pero... Pois mira, eu creo que non hai segredos. Eu creo que non hai segredos, porque, aparte, eu largo todo, o sea, no. Aparte que tamén che digo unha cosa, que son moi transparente, porque cando estou ben se me nota, cando estou mal se me nota, entón non teño segredos. Eu creo que o segredo maior, pero que non é segredo, é que a min gústame moito o que fago. Gústame moito. Entonces disfruto. Eu para min ir a traballar non é traballo. Eu estou na casa, estou pensando, mañán vou a facer isto, vou coller isto, entonces eu creo que é eso, que a min gústame o que fago. Entonces, como me gusta, eso, entonces procuro sempre eso, que a xente que este comigo pois este a gusto, que aprenda, pero xa che digo, eu non involúcrome moito tamén. Eso é verdad. Entonces intento sempre que a xente pois aprenda o máximo posible, procuro transmitirlle esa ilusión que teño eu pola roupa ou por facer os patróns ou polo que sexa a esa persona. Entonces, eu creo que é eso, a ilusión de, bueno, que a mí me gustaría que esa persona sintise o mismo que sinto eu cando fago algo. Entonces, pois, eu penso que é eso. Moi ben. E a nivel de referentes, por exemplo, bueno, acabamos de mencionar a Lolita Guín, pero quen dirías, ademais desta persoa que sei que che interesou moitísimo, quen dirías que pode ser algunha das persoas que sexan un referente para ti, en especial, pois eso, na moda, na costura, na artesanía? Mira, a ver, isto a nivel de toda a vida, a mí, desde que descubrín un libro na miña casa, de Valenciaga, eso para min foi, sabes, como un descubrimento. Sí, despois vas coñecendo a máis xente, e máis e tal, pero para min Valenciaga marcoume moito. De feito, os diseños, a maneira que tiña de traballar, eso encantoume. Foi como, bueno, pues como un referente. Era como moi dicir, bueno, Valenciaga, sabes? Ao principio era como moi dicir, bueno, Valenciaga é Valenciaga, o sea, sabes? Sí. Despois había xente que sí, que decías, bueno, pois Coco Chanel, pero non, Valenciaga para min foi que me marcou. De feito, fixen un curso en Guetaria hai 4 anos, no seu museo, encantoume a forma de traballar, bueno, a forma de como transmitía os volúmenes, todo eso. Aparte que ele era modisto, o sea, ele sabía coser, entón notábase, sabes? Porque moita xente a veces pensa que só é o diseñador, non. O importante a hora de diseñar o que é saber coser, porque ti sabes como podes darlle forma, como podes darlle volumen, como podes facer unha... Porque a veces ti dibuixas nun papel e despois eso non se pode facer, o sea, non é viable porque non se pode facer. Entonces, ti se sabes como se cose unha prenda, sabes que despois pode ser como lle vai quedar mellor a persoa, entonces, para min aí foi un referente. E despois, a nivel, por exemplo, que sei, galego, pois hai moitos que me gustan, por exemplo, a mí o patronaxe de Adolfo Domínguez encántame, porque son líneas como moi puras, líneas moi rectas, tí as prendas, velas non teñen moita cousa, pero teñen un patrón moi elaborado, entonces, pois gustame moito. Bueno, pois, eu que sei, no día a día, se me vas tal. E despois, eu como tamén en clase estou con xente moi xoven, sempre che veñen con diseñadores novos que destos así que son así como moi que nin idea, pero que tamén vas vendo diferentes tendencias, diferentes cousiñas que se van levando, xente como está traballando, con plumas, con non sei que, bueno, eu que sei, sempre é unha continua, que che digo unha cousa, que non se inventa nada novo, pero sempre é como unha vuelta de tuerca, sabes, que se está, e bueno, ben, pero eu que diría que sí, que Valenciaga para min marcoume, porque, bueno, gustoume moito. Sí. Fálanos un pouco de como impactou ou como a maternidade te cambiou ou cambiou a forma en que te enfrentabas ao mundo profesional ou que influencia tivo? A ver, eu digo sempre, a min encántame o meu traballo, disfruto moito, pero por encima de todo son nai, as 24 horas do día. Entonces, en ese sentido, pois, claro, é como digo eu, moitas veces é un valor, é unha mochila que levas aí para o bo e para o malo.
Entón, eu cando empecé co todo co tema de outra vez de empezar a coser, a formarme e todo eso, eu xa estaba casada, xa tiña os nenos. Entonces, eu sabes que botaba de menos o tema de decir, por que non tendrei eu dedicación exclusiva a isto que me gusta? Pero non, o que dicía antes, tiña que deixar os nenos no colegio, despois ir á clase, despois chegar a casa, facer as cousas. Entonces, que as que non, pois é como bueno, pois é unha mochila que levas aí, é unha responsabilidade. A min gustame moito o meu traballo, pero por encima de todo son nai. Tienes que levar os neos ao colegio, o pediatra, non sei que, non sei canto. Entón, nese sentido, tal. Que pasa? Que agora co paso do tempo tamén ves que é como un aliciente, é como, pois, un motor que te leva, porque decíamos un poquinho, bueno, pois a mellor estás cansada de facer cosas da casa ou tal ou cual, pero chegas ao teu traballo é como que desconectas, sabes? E agora tamén, agora os meus fillos son maiores, teñen 25 e 18 anos, entonces xa non é o mesmo. Entón, agora ves o recoñecemento, que están contentos, que ven, o sea, apoian o teu traballo, pois, entonces, pois é eso. Pero, que si, eu digo sempre, eu por encima de todo, son nai, porque eu non podo dicir, bueno, a partir de 8 a 3, que non me chame nadie porque estou no traballo. Encantaríame, pero non. Que tens que fazer unha tutoría, que o rapaz caeu, que tens que ir ao colegio a buscalo, que te doi a barriga, ou que hai que levar o medio ao pediatra, ou tes tutorías, o sea, todo eso. Que tamén está seu pai, pero sabes, sempre, bueno, pois procuras ti ter un poquinho, pois, esa cousa. Entonces, e despois eso, despois que eles tamén teñen un horario, ou mellor, pois moitas veces, eu, por exemplo, acórdome cando fixe unha oposición, que eu presentei unha oposición aos Sergas, eu acórdome, claro, que eu traballaba, e despois tiña que buscar esas horas para estudiar. E que facía? Pois claro, cando os rapaces dormían a siesta, ou tal, claro, porque ti non vas a cambiar seu. Entón, cando ti poñaste a estudiar, tacatá, ou a mellor eu que sei, iba para arriba con ela, ben, se duchaban, se acostaban, entón eu poñaba allí a lerlle un conto, e despois eu quedaba aí, pois, estudiando. Entón, tes que, digamos que, adaptar túas necesidades un pouco aos seus horarios, ou, bueno, buscar a forma en que podas facer todo, sabes, ainda sacándote a ti o sono, sin dormir, ou madrugar, ou o que sea, pero, bueno, sempre buscando eso, porque os rapaces son seus horarios, tempo de decir, no, ahora voy a estudiar, prepárate ti a cena, bañate ti solo, pois porque non. Entón, hai que facer todo eso, que eu sido con meu marido, pero despois, eles, cando iban pa cama, eu ia para o estudio, ponte a estudiar, ou a facer calquera cousa. Pero, bueno, non me pesa. Estaba contenta e bueno, e ves os teus fillos pois crecer, que te, bueno, que te apoian e que, bueno, que son os meus, digamos, motores de vida. Que suene sempre así como unha frase feita, é verdade, porque se non fora así, non sei, sabes? E, bueno, xa sabes, cando eles triunfan ou están ben, pois ti estás mellor. Cando eles están mal, ti estás peor, porque non podes facer nada ou porque non podes axudalos ou porque xa. Entonces, bueno, son un montón, pero digo, eu son eso, pero por encima de todo, por encima, son nai. E agora mesmo, a miña filla está estudiando en Coruña, e chámame, calquera cosa que ella se está mal, ou que sexa, pois, sempre, bueno, pois procuras, ainda que teña 25 anos, non deixan de ser, porque a veces digo, os niños, e me dicen, os niños pensan que son pequenos, no, a rapaza ten 25, a rapaz 18, niños... Pois sí, para min son os nenos, o meu marido. A ver se chegan os nenos, non peches a porta que van chegar os nenos, e tal. Nenos que... Pero bueno, para min son meus nenos. Pero sí, que é así. E a veces lidiar cada dúas cousas con ser como empresaria, ser nai, pois a veces é un pouco complicado. Isto de conciliar, a veces... A única maneira de conciliar o que te dicía antes, quitándote ti o sono, ou madrugando, ou bueno, pero bueno. Sí, a ver, realmente eu creo que conciliar é casi inviable. Eu, cando a xente me pregunta como faz, eu digo, pois cando fago unha cousa non fago outra. Evidentemente. Entón, non hai truco. É que non hai truco. Se estou facendo moito de algo, estou facendo menos de outro. É que non hai outra maneira. Non hai... Non. Non hai ese equilibrio perfecto en que atendes todo ao 100%. Non. Miña nai decía sempre, moito e ben non hai quen. E é verdad, porque é o que dices ti, se queres dedicar dedicación exclusiva ao todo o tempo do mundo a tua empresa, non podes ir á casa. Inda que teñas axuda na casa, pero sempre vai haber que che ou mesmo falar
como che foi hoxe o día, ou que tes que facer, ou que sexa, sabes? O sea, non se pode. E, por outro lado, se te dedicas moito a unha parte, deixa a outra. Entonces, pois como está? Pois ese poder que temos as mulleres, será, non? Ese poder que temos de facer todo a vez. Cando, a mí a veces moitas veces me din, cando faz? Pois, se te digo a verdade non o sei, pero fago, porque a veces estás aí, pero bueno, tens que quitar daqui, quitar dali, e bueno, pero bueno, tamén é o motor. Eu creo que se non fose así, non... Sí. Entonces é como que estás sempre aí, veña, tens que facelo. E falo, claro, porque che gusta, porque queres, e porque... Si hai unha forza aí dentro, Sí, non? sí, é un motor, é unha forza, sí, pois eso, ese impulso, esa cousa. Sí. E como ves a evolución de Cocoleu ou hacia onde che gustaría evolucionar no sentido de, ao mellor, ampliar cousas ou tamén explorar algún camiño que ata agora non explorases? Bueno, a ver, por un lado, que eu que quería facer neste novo local é dar esa visibilidade ao que che digo, a esa xente que, bueno, que fai cousas e que tal, está por un lado tal, pero por outro lado, a min gustaríame seguir ca miña orixe, que era sacar unha liña propia miña de roupa. Que eso foi, digamos, o orixe. A partir de aí empezou todo. Entonces, pues, eso é o que teño aí pendiente. A ver se algún día saco algo así, algunha liña, algo meu, algunha liña, o sea, non moitas prendas, pero sí unhas prendas, bueno, que a mí me gusta, que teño na miña cabeza e que me gustaría conseguir. Despois, no plano como estamos agora, pois sí, gustaríame seguir traendo a máis xente, que, bueno, para seguir que a xente vexa todo o que se fai, para non perder oficios que son tradicionais, que hai moita xente que hoxe en día non coñece ou non sabe, desde diferentes tipos de bordados hasta, bueno, técnicas que se utilizan hoxe, que, bueno, que se non se transmite, vai se quedar aí. E gustaríame seguir dando eso, un poquinho máis esa visibilidade a toda a xente artesanas e artesanos que fan cousas aquí en Galicia, bueno, e fora, pero bueno, que teñen que ver co textil, ca moda e sobre todo co tema das más, o sea, a importancia que se pode dar a todo o que se fai e que podemos crear nos mesmos, que iso é un valor que quero sempre recalcar. Eso. A creación, o sea, nosa propia creación, que todos podemos crear, todos temos ese don, uns máis que outros, pero todos temos ese don. E a importancia das más, que tampouco a importancia é, pois eso, que con as más podemos facer moitas cousas. Entonces... Moi ben. Pois eu quería poñerte agora nunha situación ao mellor improbable, ou nunca se sabe, pero bueno, nun futuro así diferente, no que de pronto resulta que as persoas vimos como programadas para que nun determinado momento xa non podemos seguir facendo o que facíamos ata entón, nin vivindo no sitio no que vivíamos ata entón. Entón, de pronto, danche como unha especie de código e tes que elexir onde vivirías a partir de agora e a que te dedicarías a partir de agora. Pois mira, te vou a contestar. Teño clarísimo que me gustaría vivir cerca do mar, eso sí, porque de feito sempre digo, cando me xubile, quero estar en un sitio donde poida pasear por mar, eso gustaríame, eso está clarísimo. Entón, calquera sitio que teña mar, costa, valeríame. E o que me gusta moito, que me gustaría moito, é volver un pouco á natureza, sabes, outra vez ao tema da natureza, das plantas, digamos, como a vida máis sencilla, non? O sea, sin tanta complicación, o sea, como se vivía un pouco, non decir antes, pero, sabes, que ti podas cultivar as túas cousas ou facer as túas cousas, ou senón o tema máis orgánico, máis natural, ese tipo de cousas. O mellor, me gustaríame, pois, non sei, facer algo que teña que ver cas más, evidentemente, pero algo así como, bueno, o mellor cosmética natural, ou algo así, dese palo, ya te iré informando. Fíxate ti, aquí que vertientes van saindo de Lourdes. Sí, porque sí. Bueno, porque as circunstancias da vida, pois, vante levando, pois, eso. Eu creo que a veces son circunstancias de vida que te van levando, e, bueno, vexo que eso sería moi bonito. O sea, outra vez, digamos, un pouco o contacto ca natureza, non? Volver un pouco os orixes.
sería un poquito como máis levadera a cousa e máis natural, sin tanta, pero máis apegada, máis co pés na terra. Eu creo que sí, que tiraría por aí. Te contarei. Moi ben, sí, algún día. Claro. Sí. Moi ben, moi ben. E que teña mar. A min o mar, sí, a min encántame. Pero se tes que decir un sitio agora, digoche, non pode ser en Galicia, con mar, un sitio así, o primeiro que se che ocurra. Que non sexa en Galicia? Que non sexa en Galicia. Onde te irías? Tes que decidir, agora xa. Pois mira, o mellor en tema de Canarias ou por aí non, porque fai moita calor, pero o mellor calquer sitio pois do norte. Pois o País Vasco, ou Asturias, ou por aí, que teña así, pois, eso, mar. Porque, a ver, a min o sol gústame, pero mellor, sabes, un sitio así con moito sol exceso, non. Porque vou todo tamén de menos o verde, bueno, a chuvia non a boto de menos, pero, bueno, esa cousiña así, sí. Bueno, que non sexa Galicia, pero que non difiera moito. Asturias, o País Vasco, por aí, polo norte. Moi ben, moi ben. A ver, podría dicirche, pois volver a donde nacín, a Uruguai ou así, pero como tampouco sei como é, porque non coñezo, vim pa aquí con 4 anos e non volvín, me gustaríame volver a eso, entonces non che podo decir, pero por aí calquera costa, por aí estaría ben. Moi ben. Pois para ir rematando, Lourdes, contanos unha frase de cabeceira que teñas, ou incluso un libro que che gustaría recomendar, que a ti che marcase especialmente. Pois mira, é un libro que che podo decir, non sei, porque eu depende de diferentes etapas da miña vida, pois hai libros que eu acórdome nunha ocasión que estaba en primeiro de BUP, tiña examen de inglés, e eu estaba lendo un libro, o sea, en vez de hai libros que che van marcando. Non che podría dicir, o sea, un libro en concreto. Hai moitos. Ahora, por exemplo, que sei, estuve lendo un libro que estou lendo agora. O libro este de Maxime Huerta, Una tienda en París, isto, por exemplo, agora estou lendo, eu que sei, non che podo decir un libro así en concreto, ahora mismo non che podo decir. Porque non sei, hai moitos, e que hai moitos. Hai moitos, e non sei. Non se me ocurre agora. Sí, é verdade que nas diferentes etapas da vida vas nos buscando, vai acompañando. Claro, diferentes, eso. Tamén é verdade que sempre teño 2 libros ou 3 empezados. Entonces, sí. Entonces, bueno, é unha frase, pois non sei. Fai ben e non mires a quen. Moi ben. Pois sí. Que me tanchan a veces de eres moi ilusa, eres moi non sei que, tal. A ver, que sí. Cada loco con su tema. Que eu son consciente de que a veces a xente lle das un dedo, colleche unha man ou o brazo, son consciente. Pero ao mesmo tempo, que queres que te diga? Eu procuro facer o ben, ou facer o que eu penso que está... Entón, pois eso. Que queres que te diga? Eu, sí, non sei, sí. Esa sería unha boa frase. Fai ben e non mires a quen. Sí, pois sí. Moi ben. Pode ser. E unha pregunta que sempre facemos é que moble de vela furtiva é o que máis che gusta? Ai, pois hai varios. Tamén non podería escoller un. Pero sí, gústanme os banquiños, gústanme todos, este me encanta, este encántame. Pois, ao mellor os banquiños, pero bueno, gústame todo. Este banquiño, aquel encanta, non sei os nomes, Si, este é o Banco Xara. O Banco Xara. Este é un dos que gusta moito, a verdade. Pois gústanme moito, os banquiños gústanme moito. Aquel tamén me parece moi bonito, aquel planiño tamén é moi bonito. Eu que sei, non podría escoller un. Hai moitas cosas, gústame moito. Gústame moito a liña que teñen, que son como eso, como moi minimalistas, moi sencilliños, pero que son moi bonitos, a verdade que sí. Que ben, que ben. Onde te pode atopar a xente? Como pode contactar contigo? Pois mira, físicamente estamos en Romero Donaio, número 27, e despois por... En Santiago? En Santiago, e despois no teléfono, bueno, que están, si buscan Cocolé, tanto en Instagram como nas redes sociais, xa en Facebook, ou xa aparece o teléfono, e estamos ali, tanto en Instagram como en Facebook, como na página web. Moi ben, moi ben. Bueno, Lourdes, pois unha maravilla de conversa. Ai, gracias. Mil grazas. Nada, a ti por invitarme, e cando queiras, aquí estou. E se teño algún proxecto, se te vou dicindo. Claro. Ui, aquí parece que vai sair algo. Bueno. Fenomenal, mil grazas. Nada, a ti, gracias.